O Concello de Cambados tomará o relevo de Ribeira como sede da sexta edición das xornadas TDAH Salnés. Baixo o lema "Ti tamén formas parte do TDAH", as xornadas estarán enfocadas a formar, informar e axudar a facer fronte a este trastorno. Vaise impartir formación e información sobre este trastorno de déficit de atención e hiperactividade. Farase unha análise por parte dos ponentes das necesidades e dificultades das persoas afectadas, das súas familias, de como afrontalo, e tamén se tratará de facilitar poñer en conocemento de recursos, de ferramentas que poden dispoñer para esas familias facer máis levadeiro ese trastorno. A xornada terá lugar o día 29 de outubro e polo auditorio de Cambados pasarán importantes expertos desta materia como os doutores Eirís e Fernández Sastre. A variedade de relatores permitirá tocar todos os campos nos que afecta o TDAH. Vai ser o TDAH dentro de toda a súa perspectiva, non? Desde a médica, pasando polo... Bueno, empezamos coa psiquiatría, pasamos polo eido médico, despois nos vamos hacia o eido pedagóxico para despois falar no ámbito social. E dentro deses campos hai dous nos que afecta especialmente. Un deles é nas escolas, onde o bullying é o principal inimigo. O tema do bullying e as problemáticas que hai en torno á diversidade, en torno a como non se fomenta esa inclusión, non? Porque falamos moito de integración, pero non falamos de inclusión. E onde non se incluye están o TDAH, están as persoas con TEA, están as persoas con dificultades de aprendizaxe, con dificultades de motricidade moitas veces, ou dificultades físicas. E outro é na dificultade que existe para diagnosticar o TDAH nas mulleres. Parece ser como que ocultamos moito a sintomatoloxía, non? Os rapaces adoitan mostrala máis, non? Públicamente. Entón, como son deteccións moi visuais tamén e moi clínicas, pois as mulleres quedamos un poquinho. Entón, hai unha parte de xénero que tamén aproveito para decir que hai moito que traballar no que ten que ver o TDAH femenino, non? As xornadas están abertas a todos os públicos con especial interese para familiares, profesores e os propios usuarios. Para pechar o acto farase membro de honra ao doutor Ángel Carracedo.